Cada vez falta menos días para a chegada do Nadal e isto fai que moitos nenos e nenas comecen a pedir os seus agasallos favoritos. A pesar de ser un ano atípico, agárdase que as ventas se incrementen nas vindeiras semanas coas chegadas dos catálogos ás tendas, o que fai que moitos xoguetes se esgoten en pouco tempo. Os nenos e nenas da comarca xa comezan a escoller moitos dos seus agasallos para a época do Nadal, tanto para a noite boa como para o Día de Reis. Na xoguetería, os nenos en Ribeira indicaron que xa tiveron algunha reserva, a pesar de que de momento son poucas. Da mesma maneira, destacaron a presenza da Covid-19, que aínda que creen que non fará que ningún neno se quede sen o seu xoguete, haberá que ver como evoluciona a situación. A ver, algunha reserva temos. O que pasa que este ano vai tranquilo, vai lento. A xente ten moito medo, porque é normal, temos medo todos en general, pero, bueno, eu supoño que ningún neno quedará sin xoguetes. Eu non creo que os nenos queden sin regalos, a mellor, bueno, depende da situación tamén económica de cada familia, pero igualmente algún regalo sempre van a ter. A ver, ese é a miña idea, eu creo que sin regalo non queda ningún neno, pero claro, está visto que a situación económica non é boa, e entonces pois as cousas van un poquinho máis lentas, pero de todas formas contamos que se venda, que se porte ben este ano tamén as Navidades. A pesares disto, creen que as reservas medrarán de maneira considerable coa chegada dos catálogos ás tendas, o que fai que moitas familias aproveiten os descontos e ofertas para facerse coa compra destes agasallos. A xente espera un poquinho máis, sempre espera os catálogos de promociones. Bueno, hasta agora sí, é verdad que hai algunha reserva, pero son poucas. Esperemos que empece a partir de dentro de 10, 15 días, que empece a xente a moverse, a reservar os regalos e todo eso. Todos os anos só haber un xoguete de moda que aínda se descoñece, segundo sinalan, pero que pode facer incluso que se cheguen a esgotar en moitos casos debido á súa popularidade. En os nenos falaron dos que normalmente soen reinar nas ventas. Hasta agora non hai nada agotado, porque tamén hai un poquinho cedo aínda para que se agoten os xoguetes. Pero, bueno, para a nena, por exemplo, están pedindo moito que son as mascotas dos Belis. Para nenos síguese vendendo moito Superthins, pero, bueno, despois hai un pouco de todo. Non che podría decir exactamente cal é o xoguete estrella este ano aínda, porque aínda a xente non empezou a pedilos. Por último, salientaron que as diferenzas á hora de escoller entre nenos e nenas son menores que nunca. Eu creo que cada vez máis ese límite, esa frontera entre nenos e nenas estáse disipando. Eu creo que agora tanto vendes unha cociña para un neno, unha silliña de muñecas para un neno tamén, como vendes un coche teledirigido para unha nena. Pero, bueno, é verdad que as nenas siguen pedindo muñecas e si, os nenos tiran moito por videoxogos, a verdad que sí.